Ola, lembraste de Lepi, Sacarina e Peixiño? Son os insectos devoradores de libros que agora van á biblioteca para ler e conectarse a internet. Os primeiros en coidar dos libros, revistas e películas que ali hai. Oxe, Lepi e os seus amigos están moi nerviosos, pois encontraron nun recuncho da biblioteca un misterioso. Mirade, non está catalogado. Debe levar aquí moito tempo. Está cheo de pó. Estou impaciente por lelo. Quen será o autor? Oh, non! Faltan páxinas. Foi un dos que comemos cando aínda nos alimentábamos de libros. Iso non é un libro común. Fixádevos, está escrito á man, con debuxos e fotografías coladas. É un diario. Un diario? Un diario! Pois deberíamos tentar reconstruílo, descubrir quen é o autor e devolverllo. Que vos parece? Boa idea. Seguro que entre todos somos capaces de facer. Lepi e os seus amigos descobren que o diario pertenceu a un investigador que veu o Concello de Ames na procura dun libro con historias maravillosas, pouco coñecidas fora da comarca, e visitou moitos lugares tentando atopar pistas que o levasen ata el. Morgan Buxton, este era o nome do investigador, tiña poucos datos, e recorreu prazas, montes, parques e aldeas, deixando todo recollido no seu diario. Cada páxina correspóndese cun día, e fala dun lugar en concreto. Moitas páxinas están case comidas, e os insectos deberán axudarse doutros libros da biblioteca e das súas habilidades para tentar refacer a viaxe de Mr. Buxton sen saír da biblioteca e desvelar os misterios do seu diario. Queres axudarlles? A primeira páxina do diario de viaxe de Morgan Buxton está moi estropeada. Os insectos só descobren que fai referencia ao Camiño de Santiago e fala dunha Polo Concello de Ames pasan dous camiños relacionados coa ruta xacobea. A cal deles se refire o día? Moi ben. Acertar. O segundo día, Mr. Buxton decide ir á casa do Concello en busca de información. Unha secretaria entrégalle un mapa, mais non sabe nada do libro de historias e recoméndalle visitar as parroquias. Cantas parroquias ten o Concello de Ames? 8? 11? 13? Consultando a gran enciclopedia gallega, podemos ver que en Ames hai 11 parroquias, que son Agrón, Ameixenda, Ames, Biduído, Bugallido, Covas, Lens, Ortoño, Piñeiro, Tapia e... A vida nas parroquias dinamízase a través dos locais sociais, onde se fan distintos tipos de actividades, contacontos, animación á lectura, etc. Escolle o local da túa parroquia. O investigador visita o Pazo da Peregrina, coa esperanza de encontrar alí o libro de historias. O pazo é agora propiedade do Concello, mais sabes a quen pertenceu anteriormente? Dona Aurelia de Castro a Peregrina, Marqués de Alcañizas, Condes de Altamira. Na páxina web do Concello temos moita información sobre Ames, a súa historia, patrimonio, turismo, etc. No apartado de Arquitectura Civil encontramos que o Pazo da Peregrina foi antigamente propiedade dos Altamira. No Pazo non encontrou nada, así que decide probar sorte nas igrexas. Escolle unha pequena e sinxela en Biduído, perto dunha gardaría. O cura falalle moito das festas do lugar, o primeiro domingo de agosto, pero nunca escoitou nada dun libro con historias fantásticas. Que capela visitou e debuxou no diario? Capela de San Mauro? Capela da Madalena? Capela das Mercedes? Parabéns! Nótase que coñeces ben o concello. O cura comentoulle que unha muller que traballa na cooperativa leiteira Feiraco sabe moito de historias. Algúns din que é un pouco meiga. Decide ir visitala. Sabes que produtos fan parte da actividade de Feiraco ademais dos lácteos? Carne? Pensos para animais? Abonos e sementes? Claro! Baixo a marca Feiraco podemos encontrar unha ampla gama de produtos lácteos, ademais de carne de vacún, pensos para a alimentación da gandería tradicional e animais domésticos, así como abonos e sementes. ¡Que fame! E se facemos un descanso e comemos... Non está avanzando nada. Decide descansar un día e facer o roteiro dos muiños de Riamonte. Que tipo de libro deberá levar?
un diccionario, unha guía de natureza, un libro de cocina. Na biblioteca podemos encontrar libros de moitos temas, catalogados e organizados para encontralos facilmente. Por exemplo, as guías, mapas, planos e roteiros están baixo o epígrafe Na aldea do Vilar coñece a unha rapaza que lle recomenda ir visitar a casa de Rosalía. A infancia de Rosalía de Castro está vencellada a Ames, pois viviu coas súas tías maternas Josefa e Teresa Martínez na aldea de Castro de Ortoño até 1842. Tras cumprir 4 anos, irá vivir coa súa nai en Padrón. A pegada da súa estadía en terras amienses evidenciarase en moitas pasaxes da súa obra poética. Sabes a que libro pertence este poema? Cantares gallegos, En las orillas del Sar, Follas novas. Moi ben! Sabíalo ou acertaches de casualidade? Podes consultar este e moitos outros libros na biblioteca. Os libros de literatura están organizados alfabéticamente por autor e título. As 3 primeiras letras en mayúscula son as letras do apelido do autor ou autora. E as 3 segundas en minúscula corresponden ao título do libro. O viaxeiro segue a súa busca. Está un pouco desanimado e decide pasear sen rumbo. No seu diario debuxa un fermoso lugar onde di que parou a descansar. Achéganselle uns nenos que lle ensinan a xogar á billarda e convídano á bibliopiscina. Recoñeces o lugar do debuxo? Ponte Maceira, Ponte de Auga Pesada, a Ponte Nova. Ben, eu tamén sabía que era Ponte Maceira. E queres que che conte algo máis? Popularmente, dise que é unha ponte romana, aínda que os historiadores sinalan que foi erguida no século XIV e reconstruída no XVIII, a pesar de que a súa base poida ser romana. Contan que a ponte se derrubou cando os soldados romanos perseguían os discípulos de Santiago, que pediran un lugar digno para enterrar o seu mestre. Entón as augas se abriron para facilitar a fuxida dos que se consideraban elexidos de Deus, e logo arrastraron os romanos río abaixo. Nas piscinas municipais de Milladoiro e Bertamiráns, e na área recreativa de Tapia, contamos nos meses de verán coas bibliopiscinas. Espazos abertos en que todas as persoas de calquera idade poden ler e acceder ao préstamo de libros mediante a presentación do carné de bibliopiscina. Nestes espazos, contamos tamén cunha variada oferta de actividades pros máis pequenos. Lectura, hora do conto, contacontos, obradoiros e xogos. Os maiores, ademais de poder participar destas actividades, contan con libros, prensa, revistas, etc. Nas bibliopiscinas temos espazo para todos e todas. Participa. Tía Calva. Na bibliopiscina, Mr. Buxon encontra un libro que fala do concello, Os muiños de Riamontes. A Pedra do Fuso. A poucos metros do pozo de Riamontes, na aba norte do monte de San Marcos, hai un penedo que pola súa feitura de tipo vertical é coñecido pola Pedra do Fuso. É unha pedra que garda todas as lendas de fantasía que se contaban entre os nosos antepasados. Os contos dos mouros, a galiña cos pitos de ouro que saía á luz do sol nas mañanciñas de San Xoán, o escorrento das meigas se un ia alí esa noite antes de saír o sol, e tamén, esa mesma mañanciña, víase bailar o sol o seu nacemento. Sabes que personaxe de Ames escribiu este libro? Maximino Viaño, Filomena Fraga, Maximino Castiñeiras García, o poeta da mar. Maximino Viaño naceu en Ames en 1927. Dedicou toda a súa vida ao desenvolvemento do campo galego e promoveu a creación das primeiras cooperativas da comarca. Tamén foi concelleiro en Ames, presidente, conselleiro e vocal de diversas entidades públicas, conferenciante, articulista, etc. Publicou Lembranzas, unha vida en el campo gallego, e Os muiños de Riamontes, contos da miña. O tipo de historias do libro son as que o vexeiro está a buscar, polo que se dirixe á biblioteca. É domingo e a biblioteca está pechada. Decide ir á área recreativa de Tapia, pois todo o mundo fala da súa praia fluvial. Que río pasa por ali? Río Sar? Río Tambre? Río Paso?
Exacto. Ti non serás do clube de piragüismo. Estou buscando un monitor para facer un curso e despois participar no descenso do... O día seguinte volve á biblioteca, pois presinte que está a piques de encontrar algo. Nas bibliotecas de Ames tedes libros para ler, pero tamén poderedes consultar outros materiais, como discos de música, filmes e facer consultas a través do computador. Sabes que significa unha etiqueta verde no lombo dos libros da biblioteca? Libros para maiores de 12 anos? Libros para nenos e nenas de 9 a 12 anos? Libros para menores de 6 anos? A etiqueta verde indica que o libro está indicado para nenos e nenas de 9 a 12 anos. Os libros para menores de 6 anos levan no lombo unha etiqueta branca. Pros de 6 a 8 anos levan etiqueta vermella. E pros maiores de 12 anos levan a etiqueta azul. Os libros empréstanse durante 15 días. E os materiais e especiais como CDs de música, xogos e películas só se emprestan durante 3 días. Mr. Buxton fixo uns apuntamentos sobre a biblioteca e di que fala co bibliotecario. É a última páxina do diario. Sabedes que significa isto? O libro que buscaba Mr. Buxton debe estar aquí. Se fose así xa o teríamos encontrado. Eu creo que son todo contos, e que ese libro non existe. Agardade. Que acabas de dicir? Son todo contos. Claro, aí está a clave. Cales son as mellores historias que coñecedes? A min gustanme moito as de medo, e as receitas de cociña. Para min, as mellores historias son as que contan os avós. E estou case segura de que iso era o que el buscaba. Pero esas historias non están nos libros. Teñen un nome, como era... Sí, xa sei. Son os contos e lendas de tradición oral. Iso mesmo. E se Mr. Buxton veu ata aquí a buscar esas historias, o que podíamos facer era tentar reunilas e facer ese libro con elas. Que vos parece? ¡Estupendo! Podemos falar coa xente que veña á biblioteca e pedirlle que nos conte as historias que coñeza. Que boa idea! Sería estupendo que as nenas e nenos do concello coñecesen as historias da... Pregúntalle por estas historias aos teus maiores. Mansa obra.